wolframio é un mineral de gran resistencia, moi cobizado para a industria bélica durante a primeira metade do século XX. Entre as minas galegas que o produciron destacaron as de Fontao, en Vila de Cruces, San Fins, en Ousame, e as de Valborrás de Casallo, situadas no concello ourensán de Carballeda de Valdeorras. Ímonos centrar nestas últimas. Durante a Segunda Guerra Mundial xestionounas a empresa Montes de Galicia S.A., integrada no consorcio hispano-xermano Sofindus, para fornecer de wolframio ao exército alemán. Era unha parte da compensación que Franco lle daba a Hitler pola axuda militar que este lle prestara durante a Guerra Civil Española. A man de obra recrutouse entre os presos da prisión provincial de Ourense, que traballaron nun réximen de liberdade vixiada de acordo co programa de redención de penas polo traballo. Como non era suficiente, contratábase a xente da zona ao mesmo tempo. As xentes dos aliados, en especial ingleses, tamén se estableceron na contorna das minas de Casallo para conseguir wolframio a través do contrabando que realizaban a xente contratada e mesmo moitos presos. Este plano de 1942 informa con gran detalle da estrutura desta explotación mineira composta por tres partes: o poboado, a zona industrial e a mina. O poboado atopábase afastado do destacamento. A zona industrial compoñíase de varios edificios, por unha banda, os barracóns de pedra e madeira destinados a acoller os reclusos, que en 1942 chegaron a albergar 317 presos. Por outra parte, os funcionarios de prisións instaláronse nun edificio paralelo ao anterior. Ademais, para reforzar a seguridade, estableceuse unha casa cuartel da Garda Civil. Outro edificio destinábase á oficina do destacamento, xunto a que estaba a residencia do oficial de prisións responsable deste. A mina explotábase de maneira subterránea, empregando un método de cámaras e piares, e o arranque do mineral producíase mediante perforación e boadura. Estruturábase en 6 niveis. O primeiro dos cales era o chamada mina principal. O mencionado programa de redención de penas polo traballo concibiuse en 1937 para presos políticos e consistía na redución dun día de condena por cada 2 traballados. Para desenvolvelo, creáronse destacamentos penais, dependentes das prisións provinciais, nos que se realizaban obras estatais ou contratadas a empresas privadas. Os propios penados eran os que solicitaban o traslado sempre que cumplisen unha serie de requisitos. Entre 1942 e 1944, período no que estuvo operativo o destacamento penal das minas de Casallo, pasaron por el un total de 463 reclusos. Segundo o mencionado programa de redención de penas polo traballo, a empresa concesionaria da explotación pagáballes aos presos a mesma cantidade que lle correspondía a un traballador libre do sector. Pero en realidade o preso só se destinaba unha cuarta parte desa cantidade, que equivalía aos seus gastos de mantemento, á asignación familiar e á asignación persoal. As 3/4 partes restantes eran confiscadas pola facenda pública en concepto de indemnización de guerra que tiñan que pagar os presos políticos. De aí o interese da dictadura no programa de redención de penas polo traballo, pois era un recurso que aportaba ingresos ao Estado e reducía os custos de produción grazas aos baixos salarios dos presos. En definitiva, beneficios para o Estado e para as empresas concesionarias.